Ben, pois imos entón agora escoitar a seguinte relatora do seminario, que é Marga Tojo González. Ela é escritora e xornalista, pertence á Asociación Xornalistas Galegas, que é un colectivo de máis de 200 mulleres profesionais das ciencias da comunicación que desenvolven a súa actividade en Galiza en defensa dun xornalismo con perspectiva feminista. A intervención de Marga leva por título o tratamento das violencias sexuais nos medios de comunicación e a cobertura mediática dos casos de submisión química, para ter tamén esta outra perspectiva. Moi ben, Marga, pois cando queiras, tes a palabra. Bueno, pois Querías compartir algo, verdade? Wow. Sí. Bueno, primeiro quería agradecer o convite e que se conte coa perspectiva da prensa é moi interesante neste casos, porque, bueno, pues as ponencias anteriores e especialmente a de Paula Souto, desculpa, deixa moi claro un interrogante, non? Pois que están os medios de comunicación cumplindo coa súa misión de transmisión de información? Pois claramente non, e hai que todo isto que contaba Paula de como chegan as mulleres victimizadas e non coñecen cal é a realidade a que se van a enfrontar. Son todo isto temas que se deberían abordar desde os medios, non? Bueno, tamén un dato moi importante que subliñou, non? Que como a víctima, cando o agresor está dentro da súa contorna afectiva, que ao parecer moi frecuente, pois tarda en denunciar ou non quere denunciar. Isto é algo que tamén acontece coas vítimas de outro tipo de violencias machistas. Por exemplo, as vítimas de violencia de xénero, que tardan unha media de 9 anos en denunciar, isto causa moito estranamento na poboación, non? Que moita incomprensión. Son cousas que desde os medios de comunicación debemos transmitir para non revictimizar as mulleres. Si quería compartir unha presentación, a ver, porque eu son un pouco torpe nisto, a ver se estades a ver correctamente. Oi, que a teña. Sí, perfectamente. Sí, espera que vou ao principio que o tiña, que o tiña aquí pasada. Me cachis. Vale. Bueno, espero que non esteades a escoitar moito ruído porque teño aquí unhas obras ao lado e estou aquí un pouco febril, así que a ver se non nos despistamos. Bueno, o meu tema, pois como dicíamos, é o tratamento das violencias sexuais nos medios de comunicación e a cobertura mediática dos casos de submisión química. Nos, como se dixo na introducción, somos un colectivo de máis de 200 mulleres profesionais da comunicación que defendemos un xornalismo con perspectiva de xénero en Galicia. Quero agradecerlles ás compañeiras xornalistas galegas que me convidasen a participar e, en concreto, a directiva e tamén a compañeira Claudia Morán. Por que é importante como abordan os medios de comunicación as violencias sexuais? Bueno, pois é importante por todo isto que estábamos a falar, porque os medios influen no establecemento da axenda e na opinión pública, a prensa contribúe a perpetuar ou modificar estereotipos de xénero, a prensa crea conciencia e xenera rexeitamento contra as violencias. Ofrece información que é necesaria non só para as víctimas, non só para as mulleres victimizadas, senón para o conxunto da sociedade, que hai un gran descoñecemento sobre que é a violencia de xénero, que é a violencia sexual e como veremos, porque abordaremos especialmente o caso das pinchadas,
que tivo lugar este verán, como houbo un estado de desinformación xeral. Bueno, segundo a teoría do establecemento da axenda, os medios determinan que asuntos posúen interese informativo e que espazo se lles dá. Isto xa non ten tanto peso como antes porque, bueno, pois hai que empezar a pensar hasta que punto son os medios os que establecen a axenda ou si as redes sociais e determinados novos actores e actrices no panorama das redes establecen tamén un pouco a axenda mediática. Sexa como for, os medios non son calquera xente, é unha xente importante, moi importante na transmisión no asentamento da información. Ben, fronte a este descrédito que viven os medios, e antes de empezar esta charla, pois falábamos un pouco as ponentes fora de micro sobre como se abordaban determinados temas nos medios. É certo que crea certa sorpresa social. Para min claramente ten que ver non con un desinterese dentro das compañeras e compañeiros en absoluto, senón coa permanente precarización do oficio do xornalismo. Ten moito que ver con iso, con como as cousas teñen que sair a unha velocidade moi grande e coa falta de especialización e a falta de perspectiva de xénero como método de traballo. Logo veremos o que pasa dentro das redaccións. Entón, fronte a este descrédito dos medios, creemos que máis que nunca os medios deberían servir para loitar contra a lucrativa desinformación de xénero. A desinformación ocupa un espazo e unha velocidade sen precedentes. Hai unha circulación constante de información sesgada ou falsa a través de redes sociais, a través de persoas influíntes, de webs que imitan formatos xornalísticos, moitas veces vinculados a movementos de extrema dereita. E a desinformación lucrativa xera máis de 200 millóns de euros anuais en publicidade. Estos son datos do índice global de desinformación. E a desinformación de xénero é rendible porque entrou nos mecanismos lucrativos das narrativas do odio. Disto sabe moito a Cátedra de Feminismos 4.0 que está por aquí, porque está Águeda Gómez por aquí entre as organizadoras, porque están a estudar en profundidade como son esas novas narrativas machistas no ámbito digital. Ben, para falar da abordaxe mediática da violencia sexual, en ningún caso podemos esquivar que está dentro do conxunto das violencias machistas. Que este é un tema, o tratamento da violencia machista, que apenas ten 26 anos de historia. Antes non se abordaba. Hai que partir dun punto de inflexión moi claro, porque, como dicíamos, o tema non existía nos medios. Este punto é o testemuño televisivo e inmediato asesinato de Ana Orantes. Foi o 17 de decembro de 1997. Vemos que ela participou o 4 de decembro de 1997. Ela foi a primeira muller que denunciou públicamente nun medio que levaba 40 anos sendo agredida e vexada polo seu exmarido. Foi no programa de Tarde a Tarde de Canal Sur presentado por Irma Soriano. Ana Orantes espertou ese debate público que non existía e puxo o tema na axenda mediática. De feito, non foi ata recentemente, máis ou menos até a crise do 2008, que os temas sociais comenzaron a ser ben abordados ou case diría abordados como tales nos medios. Estoy aquí encerrada hoy, perdona. Perdona? Bueno, pensei que había un micro polo medio.
Como dicía, tratábanse estes temas sociais pois como temas como sucesos e as seccións importantes era a política de partidos, sección dura. Bueno, sigue a ser un pouquiño así, non obstante agora sí que hai moi boas xornalistas en políticas sociais e medios que sí que o abordan. Bueno, é importante subliñar que naquel momento non había nin ferramentas xurídicas nin intención de sacar o problema da violencia de xénero da esfera privada. E o xornalismo era unha profesión moi masculinizada que non fixera absolutamente nada por abordar a cuestión. Cando falou Ana Orantes, pois moitas mulleres víronse recoñecidas. Por iso é fundamental facelo visible e facer visibles todo tipo de violencias de xénero. Recordemos que naquel momento a tele era creadora de realidade. Empezouse a falar primeiro como violencia doméstica, en aquel momento Álvarez Cascos, que era vicepresidente primeiro do goberno, dixo que se trataba dun caso aillado, obra dun excéntrico. Este tipo de consideracións aínda pesan no imaginario de hoxe, de que modelo é o agresor, non? Que pois un home alleo, un home tolo, un home excéntrico, cando vemos que os perfiles son completamente diferentes, cercanos ás mulleres, persoas, homes completamente integrados na sociedade. Bueno, moitos medios fixeronse eco das declaracións de Cascos nese momento. Isto é un aprazamento da realidade que acontece moitas veces nos medios, que se toman as declaracións dos portavoces políticos sen cumprir o propósito de contrapoder que teñen os medios. Non obstante, outros sí que introduciron este debate. Empezouse a debatir, aí empezou o debate. De feito, meses despois reformouse o Código Penal, a Lei de Enxuizamento Criminal. Bueno, temos puntos de inflexión clave no tratamento das violencias de xénero nos medios. Como vemos, o de Ana Orantes, e en 2004, coa chegada de Zapatero á presidencia, chegou a Lei Orgánica de Medidas de Protección Integral contra a Violencia de Xénero, que constitúe o segundo punto de inflexión. Por primeira vez había unha lei que mencionaba a violencia de xénero e que se producía contra as mulleres polo mesmo feito de selo. Esta lei pioneira en Europa causaba un problema á hora da abordaxe informativa das violencias sexuais, porque como estaba centrada dentro da parella heterosexual, pois non só non se contabilizaban outros oficialmente os casos de outras violencias, senón que dentro dos medios tamén había que ter cuidado con como se trataba. Por exemplo, casos moi mediáticos como o de Diana Kerr, que se entendían xa naquel momento perfectamente como violencia machista, advertíase moitas veces, aínda que houvese redactoras que totalmente sensibilizadas e que quixesen dar unha visión dese tema pois como unha cuestión estructural, como violencia machista, pois alertábase de que os xefes pois moitas veces alertaban de que non se podía denominar así porque a lei non o consideraba así. Bueno, pois todas estas cuestións pesan no imaginario social e constitúen unha rémora aínda hoxe no tratamento informativo. Outro punto importante de inflexión foi a denuncia da moza de 18 anos violada no San Fermín pola Manada. Grazas á denuncia desta moza e grazas ao feminismo, que na redacción se empeza a abordar de forma diferente o tema, porque hai moitas xornalistas feministas que introducen unha nova ollada que, gracias á presión exercida polo movemento sobre a opinión pública, ven máis respaldadas. Que importante foi no 2018 o Me Too para como dentro das redaccións dos medios de comunicación se puido empezar a abordar con maior liberdade todas estas cuestións e como pois
a oposición machista que podía haber dentro da redacción se vía deslegitimada para censurar, por exemplo. Bueno, teño aquí tamén posto que no 2016 en Galiza houbo pois, unha especie de pequeno precedente do Me Too, que foi primeiro acoso, primacoso, no que, bueno, pois, a través dese cancelo moitas galegas pois deron fixeron saber cal foi a súa primeira experiencia de acoso. Quere dicir que no 2016 xa estaban sobre a mesa todos eses temas. Bueno, pois todo isto que dicíamos de como se exerce presión sobre a opinión pública e sobre o que as dinámicas internas das redaccións, un pouco como na teoría da espiral do silencio de Noel Neumann, do funcionamento dos mecanismos psicolóxicos individuais en contacto coa opinión pública do ambiente. Bueno, ten que ver coa idea de que as persoas moldean o seu discurso para non sentirse illadas do entorno, entón é importante que pesen este tipo de cuestións e que non pesen outro tipo de posturas como as de extrema dereita, non? Que non teñan tanto eco porque senón acaban influindo na opinión pública e acaban funcionando como presión para os individuos. Unha de cada dúas mulleres maiores de 16 anos que viven en España soportou algún tipo de violencia sexual según a macroenquisa 2020 do Ministerio de Igualdade. Bueno, pois en relación con isto, chega outros dos puntos inflexións que a Lei Orgánica de Garantía Integral da Liberdade Sexual. Por que non se abordaban estes temas até antes? Bueno, pois o que estábamos dicindo, falta de conciencia social, ausencia de respaldo legal e porque no interior das redaccións tamén acontecen estas cousas, tamén son contornas patriarcais e tamén hai falta de conciencia social. E porque, tal como sinalaba o punto 5 do manifesto As periodistas paramos, que se produciu no 2018 ese movimento, son moitas as xornalistas que sufriron por parte de compañeiros e superiores, pero tamén de fontes, situacións de acoso sexual, tamén ninguneo, condescendencia, paternalismo, mansplaining. Como profesionais da comunicación sufrimos ademais acoso en liña e comentarios violentos e machistas sobre as nosas pezas. Bueno, pois ese é o clima que se vivía ata hai pouco nas redaccións. Bueno, para que vexamos un pouco como cambiou o interior físico das redaccións, pois esta é unha foto do Correo Gallego de finais dos anos 40, vemos que só hai dúas mulleres que probablemente pois estivesen na recepción o sea, de cara ao público ou levando a contabilidade. Bueno, pois esta é a imaxe que moitos xornalistas da vella escola pois teñen na cabeza do que é unha redacción. Estas son, pois, esta redacción do País de 2018, onde xa se ve pois, unhas dinámicas normais dunha sociedade democrática avanzada, ¿no? Así polo menos a nivel estético. Pero vemos cales son os propietarios dos grandes medios. Vemos que son todos estes, cales son as directivas dos grandes medios, aínda que está empezando a cambiar isto. Bueno, hai un cambio importante nos últimos tempos. E como fronte a isto, pois chegou un momento no 2018 que as xornalistas paramos. Créase tamén xornalistas galegas. Cales son os avances? Pois o nacemento dos novos medios, Salto Diario, El Diario.es, Praza, Nós, Público como medio digital. Bueno, creo que como pioneiros da abordaxe da violencia de xénero fora dos sucesos e da abordaxe da violencia de xénero como diversas manifestacións de violencias machistas,
creo que Público, cando era o medio en papel, e Galicia Hoxe, que era o único diario en galego no que, bueno, pois eu traballaba, creo que son os dous medios que abordaban estas cuestións dunha forma distinta. Para empezar, fora de Sucesos, e despois tamén cunha redacción, bueno, pois nós éramos un 99% de mulleres e 3 xefes. Bueno, pois tiñamos como moita capacidade de presión e creo que aí pois fíxose un bo traballo neste sentido. Bueno, os avances, como dicíamos, a incorporación das mulleres á coordinación e á dirección, incorporación de profesionais con perspectiva de xénero que actúan como motor de presión, e fronte a iso hai rémoras que xornalistas xefes con enfoque clásico de sucesos, falta de seguimento informativo que se presentan como casos illados ou úsase como efecto narcotizante. Un caso máis, un novo caso. E logo, pois, unha tendencia xeral a abordar estes temas en datas sinaladas como o 8M e o 25N. Bueno, e na tele trátase como infoentretemento, en especial a violencia sexual. Cubre horas e horas e horas de programas de infoentretemento, ¿no? que eliminan datos e se trátase como un espectáculo, o cal, pois, obviamente, carece de rigor e non axuda a nada. Romantízase todas estas cuestiones, o monstro, o enfermo, e se non, pois, que era dun segmento da poboación pobre, etc. Bueno, pois o que falábamos antes e que comentaran as anteriores ponentes, pois é moi frecuente revictimizar e como as mulleres chegan sentindo culpa, pois porque ou exíxeselle a víctima nos medios que non sexa unha muller normal, que sexa unha santa co que comporta socialmente ser unha santa, ese ideario. E entón, pois, xorden estes titulares: la vida normal de una chica violada en San Fermín, universidad, viajes y amigas. Bueno, pois vemos que como é esta cuestión. Bueno, a sentencia da Manada devolveu á actualidade casos ignorados como a coñecida sentencia da minifalda de hai 30 anos dunha moza de 16 anos que denunciara ao seu xefe por violencia sexual e acabou presentada polo xuíz como culpable por ter provocado, quizáis inocentemente, por levar minisaia, non? Vemos que non superamos eses estereotipos e como a prensa contribúe a crealos. E, de feito, o Observatorio da Violencia de Xénero tivo que editar hai uns meses a guía de boas prácticas para a toma de declaración de víctimas de violencia de xénero, pois precisamente para evitar todas estas cuestións. Unha forma diferente de abordar as noticias e desta forma máis informativa. Bueno, úsanse outras rémoras que son fontes inadecuadas, veciños que din, parecía boa persoa, sempre me saudaba. Bueno, iso viuse, por exemplo, nun caso que desgraciadamente aconteceu máis ou menos hai medio ano, de un caso de violencia vicaria, bueno, o asesinato de 2 meniñas en Madrid e como o asasino pois pertencía a esferas pois das ONGs, estaba moi implicado nestas cuestións e sacouse moito isto, que sorpresa, como pode ser, era unha bellísima persona. Bueno, pois o maltratador, o agresor, unha persoa perfectamente normal. Outra cuestión moi grave é que se lle dé a voz aos agresores.
a Manada, pois en equipo de investigación de La Sexta, fíxolle o perfil a través do que contaban familiares e amigos de como, bueno, pois eran uns rapaces estupendos. Ao famoso El Joyas, pois El Mundo faille unha entrevista onde conta a súa versión. Como dicíamos, ten moito que ver todo isto, bueno, coa falta de especialización, sen dúbida, coa precarización das redaccións que moitas veces fan que as notas de prensa policiais que xa veñen mal traballadas ou o traballo das axencias, que é un traballo moi necesario, se copia se pegue sen sequera edición. Pois, por exemplo, aquí este exemplo que aí temos á esquerda, pois unha nota de prensa policial tal cal chega a unha redacción ou a unha xornalista calquera que aborde estes temas, ¿no? Fálase de casas de citas, fálase de que las probaba para ver si servían e como ao día seguinte ou esa mesma tarde, porque xa hai medios que o sacan na súa edición digital, pois aparecen un montón de titulares de como las probaba, casas de cita outra vez, las probaban. Bueno, pois de paso temos que dicir que a prostitución pois continúa a ser un dos temas peor abordados. Desde a redacción, a prostitución, violencia sexual, desde a redacción se empreganse términos e enfoques e informacións que contribúen a negar a realidade da prostitución, porque un proxéneta non é un empresario e un local onde se exerce explotación sexual non é unha casa de citas. Por que é importante ter un enfoque transversal? Bueno, pois, por exemplo, as primeiras semanas da guerra contra a Ucraína, as ONGs alertaban dunha alta actividade das redes de tráfico de mulleres e nenas para explotación sexual e mentres os medios de comunicación falaban con espectacularidade dos heróis que acudían en furgoneta a rescatar as víctimas. Bueno, como en calquer outro movimento, o feminismo experimenta as súas tensións teóricas internas que parece que tanto interesa destacar e falar de feminismo roto e como si en ningún outro campo político houvese tensións e houvese evolucións e diálogos e rupturas, etcétera, pois isto é o máis normal. E tamén o feminismo tamén experimenta tensións teóricas internas, pero moitos puntos de cohesión, moitos puntos sólidos de cohesión. Hai un punto de coincidencia permanente que debe ser unha guía útil para a abordaxe informativa en xeral, en todos os casos, en concreto para o tema da prostitución, que o foco negativo ten que estar en quen exerce a explotación sexual, non na muller. Bueno, pois aconteceu cos casos de violencia sexual, fixéronse moi mediáticos. Bueno, pois porque dan moito pé á espectacularidade, bueno, tamén grazas á denuncia da muller nova e da súa valentía por denunciar o caso da Manada, que foi, como dixemos, todo o punto de partida, pero os casos de violencia sexual son como, bueno, gustalle moito a prensa abordalos, non? E sobre todo os vinculados ao mundo do fútbol e ás veces infórmase non desde as seccións e desde as redactoras especializadas en violencias machistas, sino pois desde as seccións deportivas. Hai veces tamén que o tratamento da noticia é bo, pero o community manager, bueno, moitas veces os propios redactores e redactoras son os que difunden a súa peza en redes. Eso, bueno, aínda que dá máis traballo, está ben porque coñecen o seu enfoque e coñecen moita máis información, pero tamén a figura do community manager é excelente. Pero, pois tamén debería ter formación en xénero, non? Porque agora xa non se entra na home
dos medios como antes, xa non ten a mesma función as portadas dos medios como antes, non? Moitas veces se informa a través das redes sociais, pois ás veces non se informa desde as redes con criterios de xénero. Bueno, pois pasa o mesmo cos espazos de abusos dos vestiarios. Vemos aquí dous exemplos, bueno, de maltratamento destas cuestións, como, bueno, pois no caso de Santi Mina, pois aquí o importante que se arruinou a súa carreira. Ou o caso de Dani Alves, que está perfectamente abordado dentro da peza, non obstante, no tuit, pois sublíñase que a agredida rexeita pasar por un examen psicolóxico, cando, bueno, pois o que pasa é que rexeita pasar polo examen psicolóxico proposto por Dani Alves, e que ela xa pasou por un examen forense. Bueno, segue a poñerse o foco das mulleres, o foco nas mulleres, sobre todo si desde os medios de comunicación ou desde as institucións non se deixa de facer. E aquí pasamos a campaña institucional do pasado 25 de novembro da Xunta, non debería pasar, pero pasa. Bueno, pois a campaña cobra un sentido máis amplo na súa visibilización completa de vídeos, cuñas de radio, etc., pero a mensaxe que transmiten as diferentes pezas insisten en poñer o foco nas agredidas e, ao contrario, a deixar de sinalar as víctimas. Volver a cuestionar por que se foron ao cuarto de baño con Dani Alves, por que unha muller que decidiu renunciar ao seu dereito a ser indemnizada para ser crida siguen considerando unha farsante, por que como vamos vestidas, que facíamos de noite por aí, etcétera. Bueno, pois aquí vemos como se pon nesa campaña da Xunta unha copa, pois que fixeches, por que descuidaches a túa copa, tiñas que estar mirando para a túa copa. Ben, bueno, dentro da sumisión química foi especialmente significativo este verán todo o tema das picadas. Un pouco de contexto. Primeiro, salta titulares. Coa chegada do verán, empeza a informarse dunha práctica delictiva que atenta contra as mulleres, a inxección de sustancias químicas. E a prensa dá conta da gravidade do tema. Medra a alarma social. Bueno, tanto a prensa viu aí un filón e empezou a informar de forma desmedida, que ela mesma, logo dos seus titulares de portada, logo dun seguimento mediático que empeza a evidenciar as carencias en perspectiva de xénero e de rigor deontolóxico, porque intentamos encher espazo con análises e opinións non especializadas, tertulianos, etc., pois empregamos termos psiquiátricos para tratar realidades incómodas. Empezamos a dicir psicose, a psicose. Todo pasa a ser a psicose. Podemos deternos neste titular. La psicosis de los pinchazos y la falta de sumisión química corre por Galicia. Empézase a falar da psicose e empézase a negar. Bueno, pois para desmentir unha noticia demasiado propagada, abordada desde o sensacionalismo en lugar desde o rigor ata crear un clima de medo, non é necesario de repente pasar a negalo todo, como eu non fun. Descartados como casos de sumisión química las denuncias en Galicia. E, bueno, non é química, pero sí é un intento de sumisión. A psicose é unha doenza. O medo como resposta a unha amenaza é un instinto de supervivenza. Non fabulamos a realidade. Temos medo. O efecto imitación social pola excesiva presenza sen rigor nos medios deu lugar a unha nova agresión derivada da sumisión química, as picadas sen inxección de sustancias. E infringir medo tamén é violencia e, como tal, ten que estar abordado nos medios.
incídese nesa sensación de inseguridade na que fomos socializadas. E foi socializado todo o non heteronormativo masculino. Así, limítasenos o uso pleno do espazo público, do ocio, do benestar, perpetúase a idea de fragilidade e, ao tempo, sinálasenos como histéricas. Inculcar medo non é sumisión química, pero si é un intento de sumisión. Independentemente de que haxa sumisión química ou non, esta é unha estrategia de adoutrinamento. Ordear as mulleres e controlar a súa interacción dentro dos espazos públicos. As que pasamos a mocidade co relato recente da historia de Miriam Toñi e de Siré, pois sabemos como determina unha narrativa do medio a gran escala a hora de relacionarnos, a hora de utilizar o espacio público e como se nos sinala a nós. É a pedagogía do medo, que así lle chaman moitas investigadoras. Naturalízase que sintamos medo, que o sintamos nós, ensínasenos que somos agredibles e pónsenos o foco. Logo os medios tenden a sobredimensionar estes casos espectaculares ou que teñen un modus operandi espectacular. E ao lado disto non se aborda a violencia sexual que acontece cada día, a maioría, o 80%, por coñecidos das agredidas. É dicir, as picadas, que non son sumisión química, son tamén agresións de homes a mulleres. Aquí hai un exemplo que sí está ben abordado, pois a importancia das voces expertas nos medios e de evitar encher os medios de tertulianos que falan sobre todo porque necesariamente non van dominar todos os temas. A importancia de voces expertas que saiban de xénero, non? Pois aquí temos, por exemplo, isto que se publicou nos Diario, pois unha picada con agulla non parece o método máis eficaz para agredir sexualmente a unha muller, pero xa é hora de que empecemos a falar de terrorismo machista. Son actos de terrorismo porque o que pretenden é precisamente limitar os movementos das mulleres mediante o medo. Nesta nova forma de violencia, como no resto, é imprescindible ter as recomendacións de manual, focalizar no agresor, non na víctima, aportar contexto e recorrer a voces expertas, tertulianos, deixen paso ás profesionais. Aquí o noso primeiro ponente, pois, por exemplo, a pesar de que este podería ser un titular pois un pouco un pouco chamativo, non? Pois está moi ben a entrevista e falase de cuestións, pois como dicía a nosa anterior ponente, pois como chegan as mulleres victimizadas sen información, sen saber como se denuncia, como non, pois hai que coñecer que a maioría dos agredores son da contorna, por iso non está soa, xa lle pasou a outras mulleres, xa as contornas de outras mulleres as agrediron. Necesitamos paridade nos medios de comunicación, formación en xornalismo con perspectiva de xénero e editoras de xénero. Hai que dicir que Galicia conta cun catálogo de boas prácticas informativas en materia de violencia de xénero desde 2004, que é coñecida como Declaración de Compostela, feita polo Observatorio Galego dos Medios e do Colexio de Xornalistas. E tamén que o Colexio de Xornalistas puxo en marcha unha formación moi interesante que aínda está en proceso, onde nos formaron a varias compañeiras para que sexamos formadoras das redaccións en perspectiva de xénero e en concreto en violencia de xénero, para dar unha visión máis transversal. Creo que estas medidas son moi útiles. Pois nada máis, moitas grazas. Escoitadesme? Sí, perfectamente, Marga, perdón. Moitas grazas a ti pola excelente presentación, moitísimas grazas.
Non sei se no público hai alguén que queira formular algunha pregunta, algunha cuestión. Sabedes que podedes usar o chat. E se non hai ningunha... Ai, Agora sí, a Marga. compañeira, a nosa seguinte ponente, vai abordar unha cousa moi interesante das narrativas de violencia sexual que complementa esta nosa ponencia. Fantástico. Pois se alguén quere facer algunha consulta ou se non, pasamos entón á seguinte ponencia que, como ben dicía Marga, pois é ben complementaria con esta que acabamos de escoitar.